rural, co resto de compañeros que estamos na candidatura do Partido Popular pola Coruña, comprometer o programa no ámbito rural, pero tamén, por que non, concretar algunhas das cousas que fixemos entre todos nos últimos anos. Este é o primeiro acto dunha campaña, o primeiro acto sectorial, que, como ven sendo habitual, sempre empezamos no rural, non só no meu pobo nos Peares, senón tamén cando tratamos de concretar as nosas políticas sectoriais de goberno. Por que? Pois porque, ademais da superstición, que non a oculto, tampouco quixera dicirlles que para nós volver onde todo empezou, onde Galicia comenzou, é unha forma de empezar polo principio. E por iso, sempre, en todas as campañas electorais, empezamos cun acto no sector rural, cun acto no sector gandeiro, e moi explícitamente un acto no sector lácteo porque somos a 8ª rexión de Europa máis importante na produción láctea e porque somos, sin dúbida, a primeira comunidade autónoma de España co 40% da produción de leite. É certo que entre a paisaxe dos Peares e a paisaxe de Trazo, grazas á alcaldesa, hai moitas diferencias. A paisaxe da Ribeira Sacra é unha paisaxe escarpada, onde non temos prados, pero onde hai viño, onde hai moitos ríos, pero digo que sempre hai un denominador común, que é a capacidade de superación da xente rural. Por tanto, coñecer o rural, vivir no rural e ver as diferencias entre o rural que coñecimos de nenos e o rural actual, a min polo menos me parece fundamental para poder ser presidente do Goberno de Galicia. Esa experiencia vital de nacer, de crecer, de aprender a ler ou a escribir, de empezar a ter os teus amigos de verdade, os que sempre quedan, e de poder coñecer a todas as señoras e todos aqueles homes que traballaban ambos os dous coas mans, con independencia de que fixera frío ou era xiada ou chovera ou pola contra fixeran 40 grados, eso imprime carácter e eu penso que un presidente da comunidade autónoma lle ven moi ben coñecer e vivir esa experiencia. A capacidade de esforzo e a capacidade de superación do rural ten que ser unha fonte de inspiración permanente para calquer gobernante. Eu quixera, en segundo lugar, agradecer o que fixo o rural durante a pandemia. Sin eles, non poderíamos estar confinados durante meses nas casas. Sin eles, non funcionaría a cadea do agro e da industria. Sin esas mulleres e homes non habería abastecemento das nosas despensas e o confinamento tivera sido imposible. Esta pandemia, que trae unha profunda crise económica, probablemente sexa unha oportunidade para o sector rural. Por qué? Porque nos dimos conta durante estes meses que a despensa é clave para calquer país. Que un país que non ten despensa é un país que depende sempre de outros e, polo tanto, con menos capacidade, menos autonomía e menos futuro. En segundo lugar, porque nos dimos conta que se pode teletraballar e, polo tanto, se pode vivir en sitios distintos que no centro das cidades. En tercer lugar, porque nos dimos conta que no rural, como consecuencia de esta capacidade e esta salubridade de todos os montes e as carballeiras, as castiñeiras e todo o que o rural nos ofrece desde o punto de vista paisaxístico, é máis saudable que vivir en grandes cidades de millóns de habitantes. E, en cuarto lugar, porque se acelera a evolución hacia unha economía máis sostible. A economía rural é a economía sostible por naturaleza. Nós non empezamos de cero, pois, cando empezamos a falar da Galicia de verde, da Galicia rural. Empezamos desde fai tempo, porque creemos niso. Coñecemos e queremos o rural de sempre, levamos tempo intentando mellorar os servicios do sector rural e os sectores productivos
no medio rural cada vez pesan máis no Produto Interior Bruto de Galicia. Loitamos para que a xente viva no rural. É certo que na miña época a xente que vivía no rural o que intentaba era que os seus fillos, as súas fillas, puderan estudiar e marchar do rural. As cousas van mudando e esta parella con esos 2 fillos están acreditando que se pode vivir e se pode vivir con dignidade e se pode montar unha empresa deste tamaño no rural e tamén a través do agrupamento en cooperativas se pode ter máis tempo para poder adicarse á familia. Para nós, o rural non é só un lugar para vir de vez en cuando. O rural é o lugar onde se pagan menos impostos de Galicia. As vivendas no rural teñen impostos cero para os mozos e para as familias numerosas. E no resto se paga entre o 5 e o 6% de transmisións patrimoniais cando nas cidades se paga o doble. Pero non só é o lugar máis barato para adquirir unha vivenda, é que é o lugar máis barato de España para comprar, permutar ou vender un prado, unhas hectáreas de bosque ou unhos metros dunha horta ou de calquera outra explotación. Vamos a seguir traballando para que, ademais de que o rural sexa o lugar máis barato para vivir desde o punto de vista dos impostos, que tamén sexa un lugar con mellores servizos. Hoxe temos máis de 100 casas niño e casas do maior en lugares pequenos onde non se pode montar unha guardería porque non hai rapaces suficientes ou non se pode abrir unha residencia de terceira idade porque non hai maiores suficientes, pero, sin embargo, esas casas niño e esas casas do maior dan os mesmos servizos dunha guardería ou dunha residencia. Incrementamos a tarxeta Benvida para todos os nenos e nanas que nazan no rural. Estamos levando 200 concellos servicios de podoloxía, de medición da vista, de estimulación da memoria e queremos leválo a todos os 313 concellos de Galicia nos próximos meses. Acabamos de adxudicar farmacias e boa parte desas farmacias foron farmacias para o rural. E o plan de atención a domicilio na sanidade, o obxectivo fundamental é tamén chegar a todas as casas de todas as áreas sanitarias de Galicia. Estamos estendendo o Internet para que a xente poda traballar e a cobertura de Internet en Galicia, incluído o rural, é do 98%. O transporte escolar se puxo a disposición da xente que vive no rural para que podan entrar nos mesmos autobuses cos que levamos os nenos e as nenas ás escolas. E, por último, estamos creando puntos de recollida de compras no rural para que os comercios e as tiendas do rural tamén poidan vender por Internet. En definitiva, o rural ten que ser un lugar con oportunidades. Begoña e Víctor, máis Rocío, acreditaron que se pode volver ao rural a traballar. Máis de 4.000 mozos como eles se incorporaron ao rural nos últimos anos. 4.000 mozos. 4.000 mozos e mozas de menos de 40 anos se incorporaron por primeira vez para traballar no rural, para crear as súas granxas, para explotar os seus terreos alugados ou en propiedade. As 3 persoas que acabo de referir, Rocío, Begoña e Víctor, comparten esta sociedade e empezaron con 750.000 litros anuais de leite no ano 2010 e hoxe producen 1,8 millóns de litros de leite no ano 2009. Esta explotación grande, con 256 vacas frisonas censadas, produce un leite de extraordinaria calidade que produce posteriormente os queixos de maior calidade pola calidade do leite e pola calidade tamén da grasa boa que contén este leite. É porque axudamos para modernizar esta granxa. E esas axudas e esos incentivos, pois agora acreditan que foron capaces en 10 anos de máis que duplicar a produción leiteira cun excelente marchamo de calidade. Quixera, para ir avanzando, falar do sector lácteo. O sector lácteo que estaba amenazado durante os últimos anos como consecuencia da eliminación das cotas, como consecuencia de que calquer país podía producir os litros e as toneladas de leite que quixera, pensábamos que en Galicia non íbamos a ser capaces de competir,
acreditamos que Galicia é hoxe a 8ª rexión de toda a Unión Europea en produción láctea. Dende o ano 2016 incrementamos un 7% a produción leiteira e un 14% os prezos. Iso é o balance desta legislatura, 14% máis de produción láctea, 7% máis de incremento de prezos. Aumentaron os ingresos. En este momento estamos facturando 880 millóns de euros só no sector lácteo en Galicia. Seguimos sendo líderes, cada vez con máis intensidade sobre outras comunidades autónomas e estamos na Champions da produción láctea da Unión Europea. Pero non solamente se fixeron cosas no lácteo, a produción de agricultura ecolóxica está marcando un récord. A produción de carne, tanto de carne de vacuno, carne de porcino, carne avícola, producimos máis que nunca. A produción vitivinícola se produce máis viño que nunca, de maior calidade e con maiores exportacións. Supoñemos o 40% total de cortas de madeira no ámbito forestal e a primeira comunidade autónoma de España e tamén dentro das 10 primeiras rexións da Unión Europea, e o turismo rural é, sin dúbida, un turismo seguro e un turismo que está a disposición dos clientes e dos turistas, dos visitantes máis exixentes. Dos 313 concellos, 106 concellos en Galicia, a súa industria fundamental son as industrias agroalimentarias. Vamos a seguir traballando porque supón casi o 10% total do emprego da comunidade autónoma e porque o sector rural a industria agroalimentaria foi das que máis creceu nos últimos 10 anos no peso do Produto Interior Bruto, cun incremento do 24%. A min nunca me atoparán falando en contra do rural, porque falar en contra do rural é falar en contra de Galicia. E tampouco me atoparán facendo unha descripción apocalíptica do que ocorre no rural galego. Primeiro, porque non é verdade, e segundo, porque é unha falta de respeto a xente que está acreditando que temos o rural de maior produción da nosa historia. É verdade que pechan explotacións gandeiras, pechan as pequenas, para poder facer cooperativas grandes e facer explotacións grandes. Estas 750 vacas, probablemente fai 10 anos ou 20 anos, pois podían ser non unha explotación, senón 10 grandes, de 75 cada unha. E hoxe, sin embargo, é única explotación gandeira neste concello de Trazo. Penso que falar mal do rural ou tomar decisións en contra do rural non ten ningún sentido. En que axuda o rural o peche de Ence? En perxudicar a 80.000 familias que venden madeira a esa industria. En que axuda o rural poñerse en contra do polo aeronáutico de Rozas? Ou poñerse en contra de Meirama? Ou intentar pechar as Pontes? Ou intentar pechar Reganosa? É que acaso a industria non pode ser compatible co ámbito rural? En que axuda a propoñer unha normativa que condena 100 empresas que están no rural pegadas á costa, que teñen conserveiras, frigoríficos, depuradoras e que están amenazadas porque non van a ter máis prórrogas da súa ocupación a través da concesión? En que axuda o rural falar mal do diésel? E que acaso o diésel non é necesario para toda a maquinaria imprescindible no rural? É que acaso ese combustible non está baixando as emisións de forma continuada e constante e os motores están sendo cada vez máis eficientes? Nós vamos a seguir apostando polo rural. E por iso, antes de dicir unha cousa, hai que ver os efectos que ten as propostas e os efectos nocivos que teñen algunhas medidas. Durante a pandemia apostamos polo rural con medidas a curto plazo. O Consello de Medio Rural trouxo o Goberno o plan de liquidez de todas as súas axudas e da política agraria común, 300 millóns de euros a disposición dos gandeiros e dos agricultores neste mes de xullo, cando antes normalmente se cobraban a finais do ano. Incentivamos a compra de produtos do rural cando pecharon a maior parte das tiendas. Iniciamos a campaña de Voume de Feirón para trasladar ás grandes superficies os produtos autóctonos de Galicia.
E tamén, por suposto, estamos atentos á internacionalización do viño ou da carne, que é o futuro. Poder alimentar, porque hai 7.000 millóns de clientes no mundo, que son os 7.000 millóns de habitantes. Pero ahora temos que establecer unha estrategia a longo prazo. E esa estrategia a longo prazo ten tres piares. A industrialización do medio rural, a formación no ámbito rural e a aposta pola calidade. E quixera rematar con estes tres proxectos que conforman o programa electoral deste Partido de Galicia. Unha das prioridades a actuar no 2024 vai a ser seguir avanzando na industrialización do rural e seguir facendo atractivo para investir no rural. Creo sinceramente que é un dos ámbitos onde máis avanzamos nos últimos anos. Se miramos a produción do rural na última década, fronte a outras industrias, podemos comprobar con datos que o sector rural é un dos sectores onde máis creceu a industria de transformación, a industria agroalimentaria. A principal tarefa, pois, é seguir crecendo para seguir sendo unha potencia agraria e gandeira non só en España que somos, senón tamén en Europa. Vou a dar tres investimentos importantes. Clesa, entre Pinares, Larsa e Inleit. Inleit, que acabamos de percorrer fai uns días, é un investimento de 120 millóns de euros no sector leiteiro na comunidade autónoma, non para vender leite líquido, senón para transformar o leite en proteína, en grasas, en sueros, en nata, en crema, etc. Sin dúbida, isto será un antes e un despois no sector rural e no sector lácteo nos próximos anos. Por iso a estabilidade política nos parece tan importante, porque a estabilidade política é aquela que é capaz de otear proxectos a medio e longo prazo e darlles cabida e cristalizalos, consolidalos, empezalos, desenvolvelos e finalizalos. E por iso a estabilidade política, na nosa opinión, é clave para o sector rural galego. Vamos a seguir desenvolvendo iniciativas para facilitar o emprendemento, como a ProRural. Vamos a seguir trazando follas de ruta, a estrategia de dinamización do sector lácteo, a estrategia da política agraria común. Vamos a seguir facilitando trámites como a simplificación das cortas da madeira, creando a Axencia Forestal de Galicia e tamén facilitando o asentamento de actividades como é a creación de microparques forestais e agrarios. Pero nós non pensamos só no rural en medianas empresas, pensamos en grandes empresas. Agora que acabamos de presentar os proxectos tractores para superar a pandemia económica que nos trouxo o COVID, e agora que acabamos de diseñar co Comité de Expertos Económicos os tres proxectos tractores da economía galega para os próximos anos, os tres teñen asentamento no rural. Unha fábrica de produción de fibra forestal, viscosa ou outras. É, sin dúbida, un dos grandes proxectos tractores para o sector forestal e para o sector rural no futuro. Unha fábrica, un centro de produción enerxética a través dos residuos da biomasa, dos residuos industriais e dos puríns. Millóns de toneladas de puríns de vacuno, de gallinácea e de porcino se producen en Galicia que poden producir biogás e, polo tanto, enerxía. E, por suposto, tamén un centro de produción de hidróxeno verde, porque o hidróxeno verde será probablemente un dos combustibles máis eficientes do futuro. Como digo, hai que pensar en grande no rural e estes tres proxectos son tres grandes proxectos para o rural de Galicia. O segundo pilar, xunto coa industrialización, é a formación. Sin dúbida, o rural exixe formación específica. O rural exixe non solamente coñecer o produto, senón manexalo, transformalo, comercializalo e producilo con calidade. E por iso a formación sigue sendo absolutamente importante e o plan de formación continua para os compromisos do rural seguirá sendo un proxecto clave. E, por último, a calidade. O importante non é competir en cantidade, o importante é o valor engadido de cada produto, a calidade. Vale máis
100 milímetros de leite con valor engadido que 1 litro sin valor engadido. E, por conseguinte, esa calidade é unha calidade que vamos a perseguir. Vamos a perseguir no sector lácteo cunha distinción. Si alguén de Madrid, de Barcelona, de Sevilla, de Málaga ou de Bilbao quere realmente saborear o leite galego, sabe perfectamente que ten que comprar un cartón de Galega 100%. Esa é unha marca. Estamos impulsando e acabamos de impulsar e certificar unha marca para carne, vaca e boi galego, sinónimo de calidade. As denominacións de orixe dos viños, sinónimo de calidade. Ese paraguas que potenciamos con Galicia Calidade será probablemente a marca fundamental do sector agrogandeiro nos próximos anos con maior intensidade. A creación de mercados Galicia Calidade en lugares especiais das provincias de Galicia e tamén fora, mercados onde solamente se vendan produtos de Galicia Calidade e unha aposta pola comercialización e transformación dos produtos. En fin, remato agradecendo aos nosos anfitrións, a Begoña e a David, este compromiso de deixarnos a súa instalación, Begoña e Víctor. E quixera simplemente para finalizar que, como os seus fillos, eu tamén tiven a sorte de nacer no rural. E, por tanto, se non nacer aí, non sería Alberto Núñez Feijóo, sería unha persona distinta. Tiven a sorte de poder aprender, de poder crecer, tanto desde o punto de vista personal como tamén desde o punto de vista vivencial. E por iso o que se aprende no rural nunca se esquece. Por desgracia, hoxe está de moda todo o que é rápido. A comida rápida, a política rápida. Hoxe digo isto, mañá digo outra cousa. Hoxe fago isto, mañá fago o contrario. Hoxe monto un partido, mañá xa veremos. E aquí no rural sabedes moi ben que dende que se sementa hasta que se recolle se necesita moita estabilidade, moita continuidade e moita determinación. O agricultor ou o gandeiro que improvisa sabe perfectamente que vai o tacho. As vosas explotacións prosperaron gracias á responsabilidade, o traballo, a determinación e a superación dos momentos difíciles. E por iso eu pido que non pensedes só no que imos a sementar o próximo 12 de xullo. Eu lle pido aos galegos que pensen no que van a recoller en xullo do ano 2024. Non pensemos, pois, que podemos facer un día, senón que pensemos que podemos facer todos os días dos próximos 4 anos. A colleita de xullo do ano 2024 é a que vamos a sementar o próximo 12 de xullo deste 2020. Cando algo hai importante en xogo, os galegos traballamos xuntos. Eu veño aquí a pedir o que piden os veciños no rural. Cando teñen unha desgracia, cando teñen un lume, cando teñen unha inundación, cando teñen un problema de saúde, acuden sempre aos veciños do lado para pedir axuda. Pois eu veño aquí a pedirlle aos galegos tamén esa axuda. Esa axuda para seguir traballando xuntos, para que a semente do 12 de xullo deste ano 20 a podamos recoller con éxito en xullo do ano 2024. Eso é o que veño a pedir dende este primer acto sectorial de esta campaña electoral na que estamos celebrando en Galicia a festa da democracia. Espero e desexo que o que recollamos no ano 2024 mereza a pena. Mais nada e moitas grazas.